Cambados é un gran pobo. Estamos orgullosos da nosa xente e do noso pobo. Persoas emprendedoras e con capacidade que compiten en calquera sector e en calquera lugar do mundo. Temos un rico patrimonio e sectores económicos punteiros de calidade, tanto no mar como na terra. Pero toca facer o Cambados do século XXI. Deseñar as novas apostas que xeneren actividade económica, riqueza e emprego. Para esta tarefa queremos contar contigo, con todas e con todos. Encabezo un proxecto de ilusión ante os novos retos e con garantías. Aporto experiencia, capacidade de traballo e coñecemento político para estar á altura do que Cambados demanda e necesita. O Partido Socialista naceu en Cambados fai 80 anos. Somos de sempre, somos de confianza. Queremos gobernar Cambados. Grazas ao voso apoio, somos a segunda forza política no Concello. Pero queremos ser o referente político do Cambados do século XXI. Por eso fai Cambados con nós. Súmate ao proxecto socialista.